Bueno, pois, se vos parece, comezamos coa sesión ordinaria da Corporación Municipal de Outes de decembro, que, como é habitual, celébrase unha semana antes que o resto dos meses para evitar coincidir coas festas do Nadal. Temos como primeiro punto da orde do día a aprobación da acta da sesión anterior, da celebrada día 29 de outubro. Non sei se teñen algo que comentar. Bueno, pois entón procedemos a votala. Votos a favor. E apróbase entón por unanimidade. O seguinte punto é o expediente 1124/2024, o recoñecemento extrajudicial de crédito. Bueno, basicamente trátase de recoñecer o crédito que se necesita para pagar ou contabilizar, porque en algúns casos xa foi pagado, unha serie de obrigas que proceden de exercicios anteriores, non? Fundamentalmente refírense a facturas do servizo eléctrico que pertencen ao exercicio 2023, ben que xa estaban, digamos, no Concello en aquel ano ou que entraron despois en 2024, para os cales foi dotado de crédito no pasado pleno, non? O crédito extraordinario que aprobamos no pleno pasado. En total, estas obrigas suman 133.000 euros e, pois é necesario aprobar este recoñecemento extrajudicial de crédito para poder atendelas. Ten a palabra o portavoz do Grupo Popular. Moitas grazas. Nos quixéramos comenzar facendo uns apuntes sobre a maneira de tratamento que lle dan vostedes á aprobación deste expediente. Nesta ocasión, incluyen nun pleno ordinario o tratado nunha comisión informativa convocada como extraordinaria, retrasando así a posta a disposición da oposición da documentación correspondente ao asunto e, por conseguinte, dificultando o seu correcto estudo. Noutras ocasións, esquécense directamente de convocar as comisións informativas que preceden aos plenos e, polo tanto, pásaselles o prazo de convocatoria do pleno en sí e solventan a situación convocando un pleno ordinario fora da orde establecida. Vivir para ver. Vostedes convirten calquera cousa en urxente por non darlle trámite cando corresponde. Agora, para vostedes, a urxencia xa non vai asociada a asuntos sobrevidos e inesperados, senón que para vostedes o urxente é aquilo que deixaron de facer cando correspondía, que esperaron para tramitalo ata o último minuto e que, consecuentemente, non foron quen de rematalo a tempo. Polo que podemos ver, a maioría das facturas que incluyen neste REC forman parte tamén da modificación de crédito aprobada no pleno do mes de outubro pasado, na que habilitaron máis de 400.000 euros de remanente de tesourería para gastos extraordinarios, para financiar gastos de carácter completamente ordinario. É dicir, que tiveron tempo dende outubro para confeccionar este REC e incluílo con normalidade no pleno ordinario. Se tan urxente agora, daquela tamén o sería, como para que puxeran máis diligencia en xestionalo. Con este proceder, xunto con outros similares, queda patente de novo que a orde, o rigor e o control esperado no funcionamento dun bo goberno non forma parte do seu día a día. Miren, nós pensamos que se hai algo que aquí sexa urxente de verdade é que vostedes se poñan a camiñar pola senda do rigor e da eficacia na xestión dos asuntos municipais, porque o que están facendo vostedes coa súa actuación é desvirtuar o funcionamento normalizado dos órganos colexiados do Concello. Iso parecenos que sí é necesario e urxente. En canto ao expediente en sí, temos que decir o mesmo de sempre, que estas facturas de anos anteriores que están aínda sin pagar, sempre que se teña comprobado por parte da persoa responsable que son servicios efectivamente prestados e nas condicións establecidas, as facturas evidentemente hai que pagalas. O que nesta ocasión nos gustaría sería que non fosen financiadas a cargo do remanente de tesourería, senón a cargo do orzamento anual, que
consideramos que debería ser o que financiase estes gastos que son, a todas luces, gastos ordinarios. Pero para iso hai que ter un orzamento que sexa realista, que desempeñe o seu cometido de plan económico e que atenda á financiación deste tipo de gastos. Pero como xa teñen sobradamente demostrado, este non é o caso. Nada máis e moitas gracias. Ben, ten algo que comentar? Bueno, simplemente comentar que, bueno, pois a tardanza veu derivada en que non, dentro dos servicios técnicos non se puido preparar antes o expediente. Queríamos evidentemente traelo como se celebrou a Comisión de Servizos no xoves pasado, pero con todo, bueno, pois a convocatoria desta Comisión de Contas, que foi extraordinaria, efectivamente, fixo o venres, por tanto, dende o venres vostedes tiveron a documentación bueno, pues precisa para analizar este expediente, non? E ademais, bueno, pues o pleno se convoca en tempo e forma unha vez feita a comisión extraordinaria. Bueno, polo demais, moito máis que non teño nada máis que engadir, simplemente, bueno, canto antes o fagamos, por iso ten urxencia, antes tamén sacaremos por diante esta débeda pendente. Non sei se... Entón, vamos a proceder a votar. Votos a favor da aprobación deste recoñecemento extrajudicial de crédito. Abstencións. Apróbase cos votos a favor do Grupo de Goberno e a abstención do Grupo Popular. O terceiro punto é a moción do Grupo Municipal do BNG para a adopción de medidas para a defensa da normalización da lingua galega. Ten a palabra o representante do BNG. Hola, boa noite. Gracias, señor alcalde. O Grupo Municipal do BNG, ao abeiro do establecido na Lei de Administración Local de Galicia, formula para o seu debate e aprobación polo Pleno da Corporación a seguinte moción. Os recentes datos feitos públicos polo Instituto Galego de Estatística sobre coñecemento do uso do idioma galego constatan a situación crítica que está a atravesar a nosa lingua. Esta situación, que podemos cualificar de emerxencia, é a consecuencia dunha política lingüística discriminatoria e excluinte aplicada nos últimos 15 anos de goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza. Neste período prohibiuse a impartición en galego de varias materias no sistema educativo, caso único en Europa. Eliminouse prácticamente o acceso das crianzas á lectoescritura en galego na rede de escolas infantís, mudouse a lei da función pública para que o funcionariado non teña que ter coñecemento do galego para atender as persoas, ou desapareceu a oferta da programación infantil ampla e actualizada na TVG. Entre outras, moitas medidas contra o galego na administración, na xustiza, no audiovisual e medios de comunicación ou nas actividades comerciais e económicas. As consecuencias están á vista. O galego non só descende bruscamente no uso habitual, perdendo a súa condición de lingua máis falada na Galiza, senón que mesmo se descoñece nas franxas de idade máis novas, como revelan estes datos estadísticos do IGE. O 32,4% das nenas e nenos entre 5 e 14 anos non son quen de se expresar en galego. Poden entendelo, mais non falalo, aínda que queiran, porque non o dominan. Este é o resultado práctico desas políticas. Así, o Consello de Europa ou a propia ONU teñen dirixido advertencias á Xunta de Galiza para mudar a actitude sobre o galego. Consideramos, por suposto, que esta situación do noso idioma é reversible. O galego ten futuro se o compromiso coa normalización do noso idioma é real e asumido por toda a sociedade, comenzando polas institucións galegas. O futuro do galego depende da nosa vontade colectiva como galegos e galegas. E por todo o exposto, con anterioridade e polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e aprobación polo Pleno deste Concello esta moción, propondo a adopción do seguinte acordo. Reafirmarnos na defensa da lingua galega, patrimonio colectivo de incalculable valor e no seu dereito inalienável a ser coñecida e usada pola poboación en calquera circunstancia e lugar, sen discriminación de ningún tipo. Instar a Xunta de Galicia a aplicar o Plan Xeral de Normalización da Lingua aprobado por unanimidade no Parlamento Galego no ano 2004 para acadar os obxectivos establecidos no mesmo. Derogar o Decreto 79/2012 para o plurilingüismo no ensino non universitario de Galiza e garantir un novo decreto que faga que o sistema educativo galego cumpra a función normalizadora que lle dá a normativa vixente. Recuperar o papel normalizador da TVG con ampla oferta para o público infantil e juvenil adaptada a todos os dispositivos.
incrementar os recursos destinados ás políticas de apoio á lingua nos orzamentos da Xunta de Galiza para 2025. O Pleno do Concello acorda adherirse á plataforma Queremos Galego, entidade social ampla conformada por colectivos de diferentes ámbitos e por persoas a título individual, que nace da vontade de articular unha ampla resposta popular a prol da lingua propia do noso pobo, o galego, de defensa e afirmación dos usos públicos e dereitos lingüísticos xa garantidos pola actual legislación e de progresiva normalización naqueles espazos onde o idioma de noso non goza aínda da presencia desexada. En coherencia con esa decisión, o Concello apoiará activamente as iniciativas sociais promovidas desde esta plataforma. E como último punto, trasladar este acordo plenario ao Parlamento da Galiza, Consellería da Cultura, Lingua e Xuventude e á plataforma Queremos Galego. Moi ben. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Ben, o Grupo de Populares de Outes, en primeiro lugar, queremos deixar moi claro que os galegos e galegas a falaron nas urnas e no referente á lingua escolleron o modelo de cordialidade do Partido Popular. Tamén indicar que as normas ás que se fan alusión, Lei de Normalización Lingüística, Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, foron aprobadas con gobernos do Partido Popular, ambas dúas por unanimidade. En segundo lugar, consideramos que este non é o momento oportuno para esta moción, xa que todas as forzas políticas con representación no Parlamento de Galicia están traballando para acadar un parto pola lingua. Compre deixalas traballar para acadar os consensos necesarios para o galego. En calquer caso, queremos deixar moi claro a nosa postura, que é o do bilingüismo cordial e sin imposicións. Nada máis e moitas gracias. Moi ben. Ten a palabra o portavoz do Grupo Socialista. Moitas gracias. Pois con respecto a esta moción presentada polos compañeiros do BNG, en canto á situación crítica do noso idioma galego no noso país, alegando que se proíba a impartición en galego en todas as materias educativas. Bueno, eu vexo toda unha parafernalia, que non sei se existe esta palabra en galego, pero que uso en galego, na que afirman que o uso do galego descendeu e descende na súa fala. Eu no meu concello non o noto. Eu digo que deberían estudar vostedes máis a fondo o porqué desta situación. E se vostedes mesmos non terán algún tipo de responsabilidade. Explícome. Fíjese que acaba de ler vostede a súa moción e costoulle traballo no punto 1 que dixo vostede reafirmarnos na defensa da lingua galega, patrimonio colectivo de incalculable valor e no seu dereito inalienable. Cando vostedes mesmos falan de colectivo incalculável e no seu direito inalienável, porque a mí xa me costa traballo pronuncialo. Fíjese que acabo de falar da palabra responsable. Responsable que non responsável, porque aí é onde eu quero ir ao fondo desta cuestión. Fálase menos galego porque hai máis xente española ou porque hai moitos galegos aos que nos parece que se nos está impoñendo unha lingua que non identificamos e non sabemos de onde saen moitas palabras. Repito, falan de incalculable valor, direito inalienável, que xa non sei como cando pasen a decilo en plural como van facer. O igual que lle pregunto a vostedes, voulle poñer unha frase que ao mellor, para que me entendan, Tono de Benbaré foi a Alicante a ver como Sara Camaño se proclama subcampeona de España de lanzamento de xabalina. Claro, resulta que eu entendo que vostedes me entenden perfectamente esta frase, pero se a paso ao galego que me queren exixir ou impoñer, diría: Antón de Benbaré foi a Alacante a ver a Sara Camaño proclamarse subcampioa
de España, de lanzamento de Sabelina. Nin eu mismo son capaz de entender a frase. Entonces, sigo dicindo que son trilingüe, porque falo castelán ou castellano, porque falo galego e porque falo gallego tamén. Pero créanme que cada vez estou perdendo do trilingüismo, estoume quedando nun bilingüismo que se queda en gallego e castellano. O intento que intentan, do meu punto de vista, inculcar catro separatistas, como están facendo os cataláns co seu libro de texto e a súa educación, está levando a separar un país. Eu pídolles que non tente facer o mesmo aquí en Galicia, non na Galiza, porque creo que sairán vostedes perdendo. E, por certo, que me parece moi lícito que defendan vostedes o galego, que vendan as súas siglas do BNG, pero ao mellor deberían saber que facer mítins ou actos propagandísticos do seu partido, para isto non deberían usar o seu posto actual nin as institucións públicas, como veñen de facer recentemente na feira do Nadal de Outes. A ver se teñen en consideración, empezan vostedes a saber diferenciar o que son actos do Concello con actos do BNG. Nada máis e moitas gracias. Bueno, moitas grazas. E voume cinguir a cuestión da moción que aquí se presenta, que nos imos votar a favor, por varias razóns. Primeiro, porque todas as iniciativas que se plantesen en defensa da lingua galega, da lingua que nos é propia, nós temos unha lingua propia e dúas linguas oficiais, o castelán e o galego, pero unha lingua propia, pois todas aquelas iniciativas nos parecen ben. En segundo lugar, porque somos moi coñecedores da situación que arrastra a nosa lingua e que pode ser por diversos motivos. Algún, a mellor, efectivamente ten que ver con algúns dos apuntamentos que acabamos de escoitar, pero que ten raíces históricas e sociolingüísticas profundas, non? Bueno, pois dende o feito de que haxa unha lingua que se impuso no seu momento. Por certo, todas as linguas, cando teñen unha norma que a respalda, se impoñen, non? Porque o castelán, se non lembro mal, hai un artigo da Constitución que todos os españois teñen o deber de saber español. Por tanto, ninguén diría que o español non lo impoñen. Pero, bueno, volvemos ás razóns históricas, non? As razóns históricas é que había unha lingua de prestixio, que é o castelán, e unha lingua de pobres, que era o galego, e que pouco a pouco, bueno, pois o propio galego foi perdendo incluso o vocabulario, en moitos casos, sustituído polo español. E iso temos que ter en conta tamén a hora de, bueno, pois levar a cabo, desenvolver políticas dende a administración para promocionar o galego. A política non é todo, e non se vai a resolver pola política o futuro do galego exclusivamente ou polas medidas institucionais. Isto é algo que vai moito máis alá, non? Pero, bueno, eu creo que iso temos que ter en conta, non? Porque partimos desa situación, dunha situación de diferencia entre unha lingua que é a nosa lingua propia e que históricamente estivo vilipendiada e outra que é a lingua que, bueno, pois, que falaban as clases dominantes e que é unha lingua que falan millóns de persoas en todo o mundo, non? E por iso é necesario poñer en marcha medidas de protección. En segundo lugar, creo que é moi importante apelar ao consenso, non? Eu podo, ao mellor, discrepar en algúns dos puntos que, ou algunha das cuestións que se plantexan nesta moción, pero o importante eu creo que é, repito, non?
apoiar todas as iniciativas que protexan e que sirvan para promover o galego. E, en segundo lugar, sí que creo que é moi necesario apelar ao consenso de todas as forzas políticas. Eu creo que iso é importante. En ese sentido, e non é agora tampouco o mellor momento botar en cara o que pasou nos últimos anos, pero o Plan Xeral de Normalización de Lingua era unha medida de consenso, que foi aprobado por todos, claro. E ese Plan Xeral de Normalización Lingüística implicaba unha serie de medidas a desenvolver e que nun momento determinado, lembren vostedes, o goberno bipartito de Xunta quiso desenvolver. E en ese momento utilizouse políticamente a lingua galega como arma arrosadiza. Ese foi, dende o meu humilde punto de vista, o que pasou. E pois chegou un decreto do plurilingüismo que non foi unánime. E se vostedes, como apuntaba o señor portavoz do Partido Popular, buscan unanimidade, empecemos por ver que este decreto non é de consenso. Esa é unha cuestión. O plan de normalización lingüístico sí que o era. Entón, con todo, eu creo que agora é un momento, efectivamente, de non, cada un ten as súas ideas, os seus forma de pensar, igual pensa o galego, bueno, que ocupa un espazo ou outro, pero igual temos que facer un pouco borrón e conta nova. Cada un saberá, cada un vai recordar as cousas do que pensa e do que pasou nos últimos anos, pero igual temos que afanarnos por buscar un novo consenso que agora non existe, que rompeu, que non rompeu, pero que agora non existe, esquecernos do que nos separa en ese sentido e tratar de trazar pois unhas medidas entre todas e todos que se sustancien nunha nova norma, un marco legal ou unhas novas iniciativas institucionais que supoño que se terán que aprobar no Parlamento Galego para garantir un futuro millor para a nosa lingua. Eso é o que creo que debemos facer polo camiño, repito, todas as medidas e todas as iniciativas de apoio á nosa lingua nos vémolas con vos ollos. Ten a palabra de xeito, bueno, breve a representante de BNG. Sí, bueno, totalmente de acordo co que acaba de decir o señor alcalde, non? Eu, respecto ao planteamento que fai o portavoz do PP do modelo de cordialidade, eu non dudo que haxa moita cordialidade no modelo que propón a Xunta, pero os datos do IGE son os que son, e aínda que neste Concello, como ben decía o portavoz do PSOE, temos moitos galegofalantes e aínda queda unha porcentaxe moi grande de rapazada e de mocidade que fale galego, todos somos coñecedores e vamos por aí a calquera outro concello, vemos que cada vez se fala menos galego, non? E que hai realmente esta fragilidade na que hai nenos que non teñen coñecemento de galego para poder falalo, e aí é onde tamén queríamos incidir nesa liberdade da que fala moitas veces o Partido Popular, que non se pode dar cando non hai coñecemento das dúas linguas por igual. Non podemos ser libres e cordiales e falar de imposición cando non temos a posibilidade de que os nosos rapaces e rapazas aprendan da mesma maneira que o español a lingua galega. Por eso, nesta moción se planteaban unha serie de medidas. Unha delas era aplicar, por fin, un plan que aprobou por unanimidade o Parlamento cando estaba o PP, o sea, aprobouse por unanimidade e non se desenvolveu. Nós o que pedimos é precisamente que se desenvolva un plan así. E eu penso que seguramente vostedes, a pesar de que sexa o planteamento, bueno, que teñen que facer desde o seu partido, poderán tamén concordar en que non ten por que haber asignaturas prohibidas en galego. Que sentido ten que as ciencias non podamos dalas en galego, non? Non sei, non creo que poda ninguén justificar eso. De feito, desde o Consello de Europa, desde a Carta Europea de Linguas, dinlle ao Estado español que non poden permitir que en Galicia haxa unha prohibición sobre o uso de galego en diferentes asignaturas. Entonces, as propostas que hai aquí, eu non teño ningún problema en decir, bueno, pois esta non me gusta e se queredes a modifiquemos, pero entendo que é unha moción que o que busque precisamente eso, a cordialidade, e que eu non sei que outra cousa comentaban sobre un modelo de cordialidade sin imposicións. Se hai a posibilidade de que se desenvolva o plan que está aprobado, aí xa teríamos moitísimas medidas que axudarían a que se pudera recuperar
a lingua e a maneira de facer que en todos os contextos todos podamos dirixirnos ás administracións públicas na mesma lingua. Se o queres facer en español, que fagas en español, e se queres facer en galego, que o fagas en galego. Pero que teñas esa posibilidad. Ahora mesmo non a temos na televisión. Vimos agora da presentación dun libro de Abel Tomé, dicía, claro, eu son da xeración do Sebarín Club, pero que agora non temos esa posibilidade de ter programación tamén en galego para infantil e juvenil, non? Entón, eu non sei, cóstame moito entender que parte daqui non se están de acordo con elas. E además falábame de imposición. Eu non sei se vostedes en algún momento creen que estamos impoñendo o galego a alguén. Realmente, eso creen, non? Eso, por un lado. E despois, bueno, respecto ao que dixo o portavoz do PSOE, non sei moi ben como responderlle. Hai unha normativa que se aprobou, unha normativa galega, como todas as linguas teñen unha normativa. En 1981 aprobouse a normativa galega e empezouse a impartir o galego nas escolas. Entón, o de casa un galego, un gallego, bueno, todos os idiomas teñen un linguaxe culto e supónse que o estudiamos na escola, que os teas algunhas palabras que lle resulte difícil de decir, están nos dicionarios, non as inventamos nós, forman parte da normativa, aí non teño nada que decirlle. E, bueno, respecto a que, non sei, que máis outras cousas decía, que se foi este por aí de viaxe a outras partes de España e que se comunica noutro idioma, os galegos coñecemos dous idiomas, moitas persoas son bilingües e conocen os dous idiomas e iso non ten nada que ver, o sea, e que se conoces inglés ou se vas a outro lado e falas outro idioma. Está moi ben que usted sepa falar español para ir por outras partes do Estado español, pero eso non quita que aquí cada vez perdamos máis falantes galegos, que a usted lle pareza que non en Outes, pero que son datos estadísticos da propia Xunta de Galicia que din que en Galiza se están perdendo falantes en galego. E, bueno, non teño máis que decir respecto a eso. Respecto ao outro que falou de se nós, como BNG, facíamos campañas e que confundíamos o institucional co organizativo do partido, decirte que nós teñamos un cargo institucional non deixa non exime que sigamos sendo militantes dun partido e nós en calquera evento podemos facer ensinarlle a xente cales son as propostas do noso partido. Eso está dentro da legitimidade da organización, como de calquera outra, como os do PP poden ir a un acto do PP e os do PSOE van a un acto do PSOE. De feito, esta moción presentámola en Diputación e o seu partido tamén aprobou, como en moitos outros concellos. Así que, bueno, non teño nada máis que decir. Moi ben, non sei se ten algo que comentar o Grupo Popular, o representante do Grupo Socialista. Sí, breve. Dúas cousas. Brevemente, dúas cousas. Eu creo que vostede, como a min, eu só estudiei, ou só me vin obrigado a estudiar en galego a asignatura de galego, e non por iso deixei de falar o galego. Eu sigo pensando que son cousas contradictorias e cousas de educación. Que vostedes teñen direito a ir e a facer as súas... Home, eu non sei se vostedes solicitaron permiso para ir cos seus panfletos á Feira do Nadal. Desde logo, eu... Ela dixo que poden ir a calquera lado. Eu non nos quero ver mañán na gala do deporte entregando nada porque os voto fora do goberno. Porque non ten que ver unha cousa con outra. Entón, temos que empezar a saber diferenciar onde está cada un e que puesto ocupa. Bueno, imos a rematar con esta cuestión. Un matiz que vou por un momento hai determinadas competencias que ten só a alcaldía.
En calquera caso, vamos a votar esta moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase cos votos a favor do Grupo do BNG, Grupo Compromiso Outes, a abstención do Grupo Popular e os votos en contra do Grupo Socialista. A segunda... Perdón. O cuarto punto é unha moción dos grupos municipais Compromiso Outes, BNG, Partido Socialista, para o incremento de subvencións aos concellos para a cobertura dos custes de gratuidade do primeiro ciclo de educación infantil. Se lles parece, eu vou a facer unha intervención inicial e despois seguimos a orde habitual. Vamos a ver. Como vostedes saben, temos unha escola infantil municipal dende 2023 e en ese mesmo ano a Xunta de Galicia pois estableceu un sistema de gratuidade da atención educativa no primeiro ciclo de educación infantil, justamente o que cubre pois as escolas infantis, non, de 0 a 3 anos. Ben, o que sucede é que o sistema polo cal se establece esa gratuidade por parte da Xunta de Galicia, ao cal tamén se poden adherir, por certo, as escolas infantís privadas, pois é diferente no caso das escolas infantís municipais das escolas infantís privadas. O que acontece é que, pois, ao final, esa gratuidade que se propón por parte da Xunta de Galicia, que ten as competencias exclusivas en materia de educación infantil, no caso dos concellos, e nomeadamente no caso do Concello de Outes, soportámoslo financeiramente o Concello, por tanto os veciños de Outes indirectamente, de tal maneira que dos 190.000 euros que aproximadamente custa anualmente prover o servizo da Escola Infantil Municipal de Outes, esa é a previsión que temos para 2025, 190.000 euros, bueno, pois máis de 160.000 achegaos ao Concello, o 84,38%, esa é a previsión. Mentras que a Xunta de Galicia, que foi quen estableceu a gratuidade deste servizo, pois aporta algo menos do 12%, isto é 26.000 euros. Sen embargo, se no lugar de termos unha escola infantil municipal houbera unha escola infantil privada, pois a subvención que recibiría esa escola infantil privada, tal como está pensado o sistema que desenvolveu a Xunta de Galicia, a subvención que recibiría a escola infantil sería moito maior, a subvención da Xunta de Galicia, non? Os datos que nós temos, que aporta, se non me equivoco, a FEGAM, indican que a subvención media que reciben as escolas infantis municipais por alumno ao mes é de 93 euros, e a subvención media que recibe unha escola infantil privada por alumno ao mes é de 310 euros. Entón, bueno, a nós parecenos que iso non é xusto, nin é adecuado, nin cos concellos, que ao final estamos asumindo unha competencia que a Xunta de Galicia ten como exclusiva, inda que evidentemente nós propugnamos por ter este servizo e apostamos por ter este servizo porque considerábamos moi necesario, pero se hai unha administración que despois decide pois establecer unha gratuidade, o que ten que tamén establecer os mecanismos de financiación desa gratuidade de forma equitativa e non promovendo a educación infantil privada, porque indirectamente o que se está promovendo é a educación infantil privada. Que me parece ben que haxa educación infantil provista de xeito privado, pero dende logo o que non podemos ser como en tantas outras competencias, en tantos outros servizos, os concellos os que acabemos pagando o pacto. E por ese motivo o que pedimos no acordo desta moción é que a Xunta de Galicia incremente de xeito inmediato
a subvención aos concellos para cubrir os custes da gratuidade do primeiro ciclo de educación infantil, equiparándoa a que reciben as escolas infantís privadas por este mesmo concepto. Entón, este é un pouco o texto, a proposta, mellor dito, o acordo que se plantexa, e, teñen a palabra dende o Grupo Popular. Ben, o Grupo de Populares de Outes queremos un concello no que os nosos veciños pode vivir aceitadamente. Cremos que hai que apostar, desde logo, polos servicios de conciliación. E iso é o que está a facer o Goberno galego. Supoño que estarán de acordo con nós en que as escolas infantiles e a gratuidade das mesmas son medidas importantes na procura dunha mellor conciliación familiar. A conciliación é unha das apostas firmes do Goberno da Xunta de Galicia, algo máis que evidente cando un analiza todas as medidas que se veñen facendo neste sentido e que están a ser unha referencia para o resto de comunidades autónomas. Galicia foi pioneira na implantación da gratuidade das escolas infantís, unha medida histórica a que destinamos cada ano máis de 60 millóns de euros de fondos propios. Nesta aposta pola conciliación, a Xunta de Galicia puxo en marcha a gratuidade das escolas infantís 0 a 3 anos e, evidentemente, isto supón un esforzo financiero moi importante. A Xunta de Galicia, en 2025, vai destinar case 115 millóns de euros a escolas infantís. Desta cantidade, uns 65 millóns de euros son para facer gratuitas máis de 32.000 prazas de 0 a 3 anos. Son cartos que saen do peto de todos os galegos e galegas. Por certo, saben canto aporta o Goberno Central? Pois podemos calculalo moi facilmente. 0 euros. Por tanto, estamos ante un programa que financia íntegramente o Goberno galego sin apoio do Goberno Central, que non aporta nin un só euro a esta medida. Pero miren, nós non temos problema en que se lle pida á Xunta de Galicia máis financiamento para a escola infantil de Outes. De feito, non fai tanto que a propia Xunta concedeu unha subvención de fondos MRR de 72.224 euros para poder aumentar o número de prazas. E seguiríamos pedindo máis tamén no caso de que estuéramos gobernando, pero convería ser un pouco máis serios na cuestión tan importante como esta. E ser serios comeza por ter rigor nos datos ou por non mentirlle aos veciños sobre eles, porque eses 26.240 euros dos que falan é a subvención só de xaneiro a xullo, cando a subvención total da Xunta por ano 2025 vai ser duns 43.700 euros, e a maiores recibirán tamén da Xunta unha subvención adicional de 54.630 euros a través dos fondos MRR para a creación ou pola creación de novas prazas. É dicir, a Xunta vai dar ao Concello de Outes unha subvención total para a escola infantil de case 100.000 euros. Por tanto, o que vemos é que efectivamente a Xunta de Galicia fai un esforzo considerable na gratuidade e os concellos tamén. Pero saben que non se esforza absolutamente en nada? Exactamente, o Goberno Central, que algún de vostedes apoian dun xeito gratuito. Con todo isto, lévanos a facer as seguintes reflexións. A número 1. A oportunidade desta moción, que como tal non se arranxaría nada, a demanda de máis de financiamento por parte da Administración Superiores xa forma parte da misión do Goberno Municipal, sen necesidade de chegar a ningún acordo a través desta moción, ou dunha moción. Número 2. A nós parécenos que cando no Concello se pretende executar un proxecto, hai que garantir a súa habilidade e ter en conta que os servicios hai que pagalos. E para iso hai que ter unha economía municipal ordenada e controlada, que o equilibrio non procede soamente dos aumentos dos ingresos, senón que depende tamén do control e eficiencia dos gastos, evitando os superfluos cando non hai para os prioritarios. E a número 3, votamos de menos que neste presuntamente último pleno do ano non presenten vostedes un proxecto de orzamento por ano 2025 que dote a economía municipal dun plan de acción nesta materia e que é a base fundamental de todas as demais. En canto ao acordo que vostedes demandan con esta moción, queremos dicirlle que o apoiamos, faltaría máis. Se nós estivéssemos gobernando, sería o que faríamos, demandar máis financiamento e investimento para o noso Concello por parte de administracións superiores. Pero de todas, non vemos que vostedes nesta moción lle reclamen nada ao Goberno Central, porque votaríamos a favor dela se vostedes incluísen no acordo da mesma a petición ao Goberno Central de que tamén participe na aportación de fondos para este fin.
Nada máis e moitas gracias. Moi ben, ten a palabra o grupo do BNG. Ben, a atención á infancia e dotar a sociedade de servizos públicos de conciliación dignos é unha das prioridades deste goberno e tamén, por ende, do Grupo Municipal do BNG de Outes. Dende o noso ollar, é unha obriga desta corporación e do goberno coidar de servizos públicos como este que xeran un impacto positivo tan grande na nosa veciñanza. Entre estes impactos poderían estar o alivio das cargas de cuidados familiares, a axuda a fomentar, a facilitar a conciliación co emprego no Concello, dar incentivos á natalidade e ao asentamento poboacional e velar polo benestar e a correcta atención da primeira infancia. Sobre o papel, podería parecer que o Goberno do Partido Popular da Xunta de Galicia tamén estaba nesta liña cando aprobou hai uns anos a medida para facer gratuito dito servizo no sector público e privado do país. Medida ca que, evidentemente, en liñas xerais o BNG está a favor. Por desgracia, a realidade é que a gratuidade deste servizo nas escolas infantís que dependen dos concellos non a garante o goberno galego, senón que revirte a carga económica nas arcas municipais. No caso de Outes, a escola infantil municipal é gratuita grazas a unha aportación municipal de máis de 160.000 euros, mentres que a Xunta só aporta escasos 26.240 euros. Estamos a falar dun balanzo no que o Concello financia case o 85% dos custes, mentres que a Xunta apenas aporta alrededor dun 11%. Como podemos ver nos datos, dende que a Xunta anunciou e comezou a aplicar esta medida, podemos ver un engano continuado á cidadanía indicando que a Xunta é quen financia a gratuidade deste servizo, cando a realidade indica que só o fai cando se trata dunha empresa privada, mentres que, unha vez máis, será un novo gasto impropio á administración local. E aquí hai unha cuestión que é fundamental, a competencia e as competencias que teñen cada administración. Para nós é inaceptable que o Goberno do Partido Popular se adique a financiar os beneficios das empresas privadas, mentres que deixa unha vez máis a concellos como de Outes asumindo a maior parte da carga económica de servicios que son de competencia autonómica. O que os grupos políticos que conformamos o Goberno local traemos ao seu debate é unha proposta que busca facer xustiza e que a Xunta realmente faga o que di que fai, que cubra os gastos do servizo do mesmo xeito que os fai cando se trata dunha empresa privada. E traémolo, e a idoneidade de traer esta moción a pleno, trátase justamente de buscar ese acordo plenario que axude a presionar a Xunta, mas tamén facer visible que a veciñanza coñeza realmente cal é a realidade desta medida e deste servizo que vostedes tanto predican a bombo e platillo. Non facelo sería indecente, vendo como aínda hai uns días víamos unha nova na que se demostra, unha vez máis, non a incompetencia, senón a propia ideoloxía do goberno galego, que é capaz de perder 22 millóns de euros de fondos europeos por non ser quen de xustificalos. Que pretende o Partido Popular con esta maneira de actuar? Seguir liquidando os servizos públicos mentre subvenciona as empresas privadas. Nós, dende o Grupo Municipal do BNG, pola contra, seguimos e seguiremos sempre a defender os servizos públicos e de calidade. E, polo tanto, demandamos que se faga xustiza e que a Xunta financie realmente este servizo no noso Concello. Isto está no maior dos intereses da veciñanza, posto que nos permitiría adicar estes fondos justamente a fortalecer outros servizos de competencia municipal, como podería ser, por exemplo, o mantemento de infraestructuras ou outros servizos de carácter social que tamén precisarían destes fondos para ser mellorados e, polo tanto, dar un mellor servizo á nosa cidadanía. Non me gustaría rematar esta intervención tamén sen lembrar a voceira do Partido Popular que ten falado en moitas ocasións neste pleno das subvencións perdidas polo goberno local ao longo dos últimos anos. E por iso lanzo unha pregunta. Que lles parece que o goberno galego renunciará a 22 millóns de euros de fondos europeos mentre a veciñanza de Outes ten que pagar a maior parte deste servizo a través das arcas municipais? Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o portavoz do Grupo Socialista. Non iba a empezar así, pero vaime permitir o señor Calo que xa se me parece vostede a un alcalde que tuvemos nun mandato anterior,
que desviaba a atención, e a culpa non era del, era dos outros concellos, e vostede a culpa agora tamén é do goberno de España. Con respecto á moción, só dicir que me parece inapropiada a venta do Partido Popular da Xunta de Galicia da gratuidade das escolas para todos os nenos e nenas de 0 a 3 anos. Na súa páxina oficial pon: a educación infantil de 0 a 3 anos en Galicia é gratuita para todos os nenos e nenas, independentemente da titularidade do seu centro, sexan autonómicos, municipais, privados ou de iniciativa social, estean adheridos ao programa. Todas as familias quedan exentas do pago da matrícula e a atención educativa dos seus fillos, sendo a Xunta de Galicia quen finanza esta medida. Aí é o error. Fíjese vostede que vostede fala do goberno de España, sendo a Xunta de Galicia quen finanza, non o financia, cofinancia, pero é que resulta que a maior parte ten que financiar o Concello. Por iso digo eu, cando falla algo, saltan os plomos. Aquí a min pasa o mesmo. Xa que moito presumimos na Xunta de Galicia, neste caso, da gratuidade da educación, pero quen realmente está soportando, en algúns casos, son os concellos, a non ser que se trate de galiñas azuis que xa dependen da Xunta. O gran problema, e pídolle aos concelleiros do Partido Popular, de Outes, que lle dean unha volta, e que sepan que se pon en riba da mesa máis cartos para costear esta educación a empresas privadas con ánimo de lucro que os propios concellos. E que, aínda así, é a propia Xunta de Galicia a que obriga a poñer, ou a que lle obriga a poñer o prezo do servicio aos propios concellos. Pídolles neste caso sentido común e que de algún modo, si creen que deberían cambiar algo na política da Xunta con respecto a estes números, apoyen hoxe esta moción. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, bueno, de xeito moi breve, coincidindo con algúns argumentos que xa se esgrimiron aquí, apuntaba o portavoz do Grupo Popular que non apoia esta moción porque nós poñemos as tintas en reclamarlle a Xunta de Galicia financiación, non a outras entidades, non a outras estruturas de goberno, o goberno central, pero que, aparte do que se acaba de comentar, é que quen ten as competencias en educación é a Xunta de Galicia. O goberno central non ten competencias en educación no que é a prestación directa do servizo. Como ímos a reclamar ao goberno central a financiación directa da educación infantil? É que iso non se lle ocorre a ninguén. En todo caso, a Xunta de Galicia, efectivamente, agora estánse a negociar o sistema de financiamento e terá que lle pedir ao goberno central unha financiación xusta para todos os servizos que presta. Pero é que non ten sentido ningún reclamarlle como se isto fora algo que compete exclusivamente ao Concello e vamos a pedir esmolas ao resto de institucións. Non. Esta é unha competencia exclusiva da Xunta de Galicia. Algúns concellos decidimos apostar por este servizo porque nos parecía necesario, e é moi necesario, dada a situación de carencia que tiñamos en Outes. Pero se a Xunta de Galicia despois unilateralmente toma unha decisión que é estender a gratuidade deste servizo, que nos parece ben, o que ten que ser consecuente tamén. E non pode deixarlle aos concellos, como saben, pasa no servicio de axuda no fogar, como pasa en outras competencias, a patata quente do financiamento, desa gratuidade, en definitiva. Eso é o que non ten sentido. Por tanto, se vostede está de acordo en que, bueno, pois sí que é oportuno reclamar mellor financiamento dos servizos que prestamos a outras administracións, e nomeadamente a quen ten a competencia, eu tampouco non vexo moitos argumentos, ni moitas razóns polas cales non poidan vostedes apoiar esta moción que é de sentido común. É de sentido común dende o noso punto de vista. En relación ao que vostede apuntaba, eu creo que non temos erros nos números, penso que non. Hai, é certo, financiación por varios conceptos,
varios conceptos que vamos a recibir asociados á escola infantil, e nomeadamente pola ampliación de prazas que fixemos, efectivamente, salvamos 2 ampliacións, e agora temos 42 prazas que costan moito diñeiro, efectivamente, e por eso recibimos unha parte deses fondos que, efectivamente, vostedes perderon no conxunto de Galicia, non nos perderon no caso de outros porque fomos eficientes, aumentamos as plazas e recibimos o que nos toca. Pero iso vais a nos acabar, porque as plazas non podemos seguir aumentando as sine die. Entón, esta financiación que imos a ter este exercicio é pola ampliación que xa fixemos e que se reparte en 2 exercicios diferentes. Pero pola gratuidade recibimos o que recibimos. E inda que fora máis, é ridículo que a gratuidade que establece a Xunta de Galicia pois apaguemos os concellos en un 80, un 70 ou un 75%. É que non ten sentido. E, bueno, vostedes, efectivamente, presumen moito desta medida, a nós pareceunos unha medida positiva apostar pola gratuidade da educación infantil, pero teñen que vostedes poñer recursos enriba da mesa para que os concellos, ao final, non sigamos tendo as finanzas apretadas por asumir competencias que non son exclusivas nosas, que son da Xunta de Galicia. Eu creo que, a menos que fagamos unha defensa férrea, absolutamente partidista, sen mirar polos intereses de Outes, nin da veciñanza de Outes, senón polos intereses do Partido Popular, o lóxico é apoiar esta moción. Non sei se ten algo que comentar. Non? Bueno. Vamos entón a proceder a votar. Votos a favor desta moción. Votos en contra. Abstencións. Apróbase cos votos a favor dos grupos de goberno. Ben, e agora temos 2 preguntas que do Grupo Popular, que cando queira pode presentar. Ben, primeira pregunta. No pleno do pasado 29 de outubro do presente ano 2024, o Grupo Municipal de Populares de Outes fíxolle un rogo ao Goberno respecto aos desperfectos ocasionados pola borrasca Kirk no paseo fluvial do río Tins en data 10 de outubro deste ano. Nese rogo manifestábamos que éramos conscientes de que os danos eran moitos, pero que o ámbito da seguridade debería ser solucionado prioritariamente. A día de hoxe, prácticamente van 3 meses alá, vemos que nin as cuestións de seguridade foron atendidas. Que previsións teñen para reparar os danos do paseo fluvial do río Tins, sobre todo no referente ás cuestións de seguridade? Contesta a pregunta a concelleira de Obras, dona Alba Quintela. Algúnas cousas xa foron reparadas, como, por exemplo, a plancha de formigón grande que se levantou do pavimento do paseo, e outras esperamos que queden listas no primeiro trimestre do 2025. Sí, eu vou me reiterar porque estamos insistindo nos temas de seguridades. Están dicindo que algunhas cousas xa foron reparadas. Hai temas tan sencillos como unha tabla nunha pontella que poden ocasionar un daño nun veciño ou unha caída dun veciño e siguen se estar reparadas. Entendemos que hai que actuar cas cousas prioritarias. Unha plancha de formigón pois estará arransada, pero estamos insistindo en que se actúe nos temas de seguridade, que non queremos que se lastime ninguén. Simplemente eso. Nós tampouco queremos que se lastime ninguén e por iso a zona das pontes de madeira foi precintada en varias ocasións. Seguinte pregunta. Veciños de... Perdón. Xa me saltaba aí un paso. Ben, no DOGA 230 e 231 deste ano 2024 publicouse unha relación de máis de 30
de máis de 3.000 parcelas con propietarios descoñecidos, relativo ao cumprimento da obriga da xestión de biomasa vegetal e da retirada de especies arbóreas, de conformidade co disposto no artigo 22.3 da Lei 3/2007 do 9 de abril, de prevención e defensa contra os incendios forestais de Galicia. Entendemos que todo este é un asunto, que este asunto é o resultado da adhesión do Concello de Outes a un convenio coa Xunta de Galicia e coa FEGAN firmado por vostedes. Despois de revisar os citados DOGA, constatamos diferentes erros de identificación, polo que lle preguntamos ao Goberno a quen deben dirixirse os afectados por esta cuestión para resolver calquera outra dúbida ao respecto. Tamén detectamos nos listados que aparecen nos DOGAs que hai fincas adxudicadas a descoñecidos que, sen embargo, no catastro aparecen con titular coñecido. Cal foi o criterio que utilizou para establecer o descoñecemento? Efectivamente, nestes días, ademais desta recente publicación que vostede apunta no DOGA, de un número moi importante de parcelas con propietarios descoñecidos aos que, se lle insta a facer as labores de limpeza que establece a lei do Parlamento Galego de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia. Tamén están recibindo numerosos veciños esa mesma comunicación, pero neste caso por carta. Iso é produto, efectivamente, do convenio que está adherido ao Concello de Outes, coa Xunta de Galicia e coa FEGAM, polo cal a empresa SEAGA presta un servizo de apoio técnico. Neste caso, foi quen se encargou do envío tanto ao DOGA como do envío destas cartas aos propietarios. Entón, por certo, vostede apuntaba, non sei, ao mellor pareceume a min con certo retintín que foi asinado por nós, efectivamente, este convenio, é solicitado por vostedes no seu momento. Digo, porque ao mellor esa información vostede non tiña, pero digo eu, foi solicitado por vostedes e asinado por nós, correcto. A quen deben dirixirse os afectados por esta cuestión para resolver calquera outro dúbida ao respecto? Poden dirixirse ao Concello, é dicir, claro, entendo que justamente son os casos onde non é fácil ou, dende logo, non se coñece con precisión os datos dos propietarios, por eso se publican no DOGA. En calquer caso, se alguén identifica unha finca que é da súa propiedade, pode vir ao Concello, presentar unha alegación indicando unha alegación, un escrito que esa finca é súa e, eso xa se vai trasladar a SEAGA, non? Que é, repito, que insiste neso. E, efectivamente, hai erros. Aparecen, efectivamente, fincas adxudicadas en descoñecidos ou que aparecen no catastro con un titular coñecido. Hai erros, non? Hai varios erros no labor que fixo SEAGA que, antes de enviar estas comunicacións, estas notificacións, fixo unha labor en terreo. Dende o noso punto de vista necesitaría máis tempo, pero hai erros, todos o sabemos, en todo caso hai algúns casos que están limpas as fincas, en outros casos hai erros derivados do catastro, vale? Entón, e tamén en este caso que vostede apunta, hai un erro que nos comunican dende SEAGA que para coñecer ou para saber de quen é cada finca fixose un volcado dos datos do catastro a un programa determinado que manexa SEAGA. Se algún dos datos que teñen no catastro os distintos campos é erróneo ou falta ou ten algún problema, parece ser que non se volca correctamente e ao mellor, efectivamente, como vostede apunta, esa finca aparece finalmente para SEAGA como descoñecida cando por un erro no volcado dos datos, non debería ser así. Esa é a razón pola cal non hai ningún criterio, é un problema técnico. Basicamente foi o que se nos indicou por parte de SEAGA, polo cal, efectivamente, pode haber algunhas fincas que aparecen como descoñecidas, pero teñen propietario coñecido. Reitero que se iso é así, os propietarios teñen, en este momento, pero tamén no futuro, teñen sempre a posibilidade de presentar unha alegación. Non sei se quere comentar.
Sí, simplemente dicirle que nós trouxamos esta pregunta polo interese xeral dos veciños de Outes que se está a producir nos últimos días. Como ben vostedes saben, polo das cargas tal. O retintín ese que lle chegou a usted ao oído, eu creo que non ten sentido ningún. Simplemente estamos facendo unha pregunta que eu creo que é de interese xeral para os veciños, e o goberno non debería de sentir ningún retintín porque lle fagamos unha pregunta e mencionar pois, o convenio que se firmou desde o Concello ca Fegambo ou con quen sexa. Simplemente eso. É algo super habitual. Efectivamente, non? Vostedes puderon poñer que este convenio foi firmado polo Concello, pero puseron firmado por vostedes. Eu simplemente dixen, ese ao mellor o retintín foi mal entendido, saco esa palabra, pero simplemente dixen que quen solicitou a adhesión a ese convenio, bueno, pois foi a anterior alcaldesa que ten vostede ao lado, o cal ademais nos parece moi correcto. Bueno, ten... Sí, bueno, a min pareceríame correcto que vostedes puseran que foi firmado polo Concello. Teñen vostedes algunha pregunta oral? Si, sona enlatado, eu só sei. Teñen vostedes algún rogo? Pois entón, teñen a palabra. Ben, veciños da Famelga na parroquia de San Lourenzo trasladáronos que despois de ter avisado o Concello en máis dunha ocasión o seu malestar pola presencia dunhos barranqueiros no seu lugar que xa fai tempo que se derrumbaron e que están obstaculizando o paso tanto a vehículos como a viandantes. Por iso, rogamos a este goberno que poña os medios necesarios para esta situación e solucione o antes posible. Desculpe, se me permite, despois deste rogo, indicar dúas cousas. Que xa están retirados, bueno, entendo foi onte, se non estou equivocado. En segundo lugar, retirounos a Deputación da Coruña, posto que estes barranqueiros aguantan da estrada da Deputación da Coruña. Por iso nos comunicamos no seu momento, tardaron máis do desexable, pero se está xa solventado. Mellor para todos. Ben, rogo 2. Veciños de Lourido fixáronos saber que na estrada que vai do Rodeiro a Fonte Morente hai unha tajeada obstruída e que nos días de chova a auga non circula correctamente inundando a estrada e dificultando así o paso por ela. Por tanto, rogamos ao Goberno que lle dé a solución a este asunto para facilitar o tránsito dos veciños por esa estrada. Nada máis. Bueno, pois non hai máis. Rematamos o último pleno do ano, non sen antes, presumiblemente, creo que sí que vai ser o último pleno, non sen antes desexarlle a todos os presentes e aos que nos están vendo unhas felices festas e un próspero ano novo. Moitas grazas.